moi boas, María. Hola Marina. Vexo que tes te un libro sobre a cidade de Santiago de Compostela. Pois pues, sí, títulos así la cidade de Santiago de Compostela según os hermanos Juan e Pedro Fernández de Boán. Uh -huh. Aquí en el eh, o autor é Miguel Taín Guzmán Catedrático de, de Historia, de Historia de da de Universidade de Santiago. De Santiago. Bueno, pues os irmáns Juan e Pedro Fernández de Boán eh, hai un libro que se titula Historia General e Descripción del Reino de Galicia, do cal non se coñece, non se coñece non, está por descubrir onde está original, pero hai unha copia manuscrita, existe unha copia manuscrita, a que o autor, Miguel Taín, tivo acceso. E entón, o que fixo foi desa Historia General e Descripción del Reino de Galicia, pois coller únicamente a parte adicada a Santiago e traballar sobre ela. É dicir, el fai o estudio desa obra date conta que o non existir original, xa, cando se fan as transcripcións, Nun, nunca son... Hai, hai cousas tot... que, o mellor, pois, hai algún espacio en branco, sí, hai algo que pode que non estar moi claro, é dicir, eh, analizar un texto como ese é complicado, e eh, leva o seu tempo. Bueno, pues, pois, eh, Miguel Taín, o que fixo foi analizar ese... ese, ese texto, que vamos a dicir, porque realmente do que trata... Mira, Descripción de Santiago de Compostela, muralla de Torre do Bradoiro, as oito portas, o mosteiro de San Paio Antaltares, o mosteiro de San Martín Pinario e a catedral. E el, ademais el en analiza, un periodo concreto. Efectivamente, porque os irmáns, eso, eh, mira, 1633-1646. Siglo da Fasete, uh -huh. no siglo da Fasete. Claro que ademais, sabes, é unha cousa, sempre hai moito de Santiago na Idade Media, pero xa nesta etapa, xa, posterior. xa a posterior xa hai menos. Pois, pues, eh, os, os, os no? autores o que fan eh, analizar E, digamos, a puxanza realmente, tanto de Santiago como da propia igrexa en relación pues, aos edificios que construía a igrexa, os eh, linaxes nobiliarios, tamén os palacios da época, as sí, casonas porque, que se fixeron... Porque Santiago está cheo de, de pazos uh -huh. Pois, pues eso, primeiro analiza todo eso e logo ven unha transcripción do propio manuscrito e eh, un dos capítulos está dedicado, bueno, pois pues, digamos, a, un apéndice gráfico, non? Con fotografías, mm -hmm. con reproduccións de planos... A verdad que Non, no, no é moi interesante. Que... Además, é mm -hmm. unha etapa de Santiago. Santiago dá pa moito, Eh? Aquí hai xa desde... Desde a época romana, é eh, dicir, desde antes de que chegaran incluso o, eh, os, pa, a, masificación de, de peregrinos. Eh, calquera etapa de Santiago, eu creo que, que, que é interesante. E que debemos coñecerla porque se si coñecemos o pasado tamén coñecemos o, o presente e coidamos esta, esta cidade tan bonita. Pois xa saben, eh, edito o Consorcio teófilo, de Santiago, eh? Teófilo, teófilo Edicións e o Consorcio de Santiago. Teófilo que sempre coida moito as edicións. Eh, son unhas edicións moi particulares. Eh, uh -huh. Agradecemos tamén ao consorcio, que, que tamén sempre está apoiando todos os Todo estudios sobre, ver, sí, sobre, sobre a Santiago. Uh -huh. Pois xa saben, outro libro sobre Santiago, pero nunha etapa moi especial, no siglo XVII.